Imos comenzar con puntualidade galega. Estamos hoxe nesta mesa de biblioteca inclusiva con dúas experiencias de dous centros. Dúas experiencias diferentes, pero que en algún punto, polo que me estiveron contando, se veredes como convergen e son complementarias como tantas das experiencias de bibliotecas que se realizan. Van comenzar a falar Bárbara Rei Domínguez, que lá, non me despisto, a ver se son capaz, e Isabel Meda, do Colexio de Educación Especial Vila García de Arousa. Están as dúas porque Bárbara era a que coordinaba o plan proxecta do seu centro, un plan proxecta que desembocou nun PDI que se realizou dende a biblioteca escolar, e elas van a contar o que fixeron neste centro. En segunda tanda estará Juana Vázquez Silva, unha das históricas das bibliotecas escolares. Non sei se iso de histórica está ben decilo, pero sí que é verdad unha histórica. Está ali un compañeiro que estuvo con ela en Présaras, hai máis profesores de Présaras, un colexio pequeno pero con moita presencia nas bibliotecas galegas. Vai a contar o que está facendo ora no seu centro, unha experiencia a través dos libros que son adaptados para todo tipo de alumnos. Así que moitas gracias aos dous e xa pasamos a escoitalas. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, quero agradecer a Asesoría de Bibliotecas que nos invitara para estar hoxe aquí compartindo con vos o camiño que estamos facendo. O camiño que está facendo o centro, que non me vai aquí o Centro de Educación Especial de Vila García de Arousa. O noso centro é un centro que escolariza alumnado con diversidade funcional que vai dende os 8 ata os 21 anos. Pertecen á primaria e pertecen tamén á secundaria. Este alumnado presenta plurideficiencias, presenta síndromes asociados, unha discapacidade intelectual con porcentaxes moi altas, condutas disruptivas, en definitiva, cargan mochilas moi pesadas. Polo tanto, teñen niveis de competencia curricular moi diversos. Algúns falan, outros non falan, algúns len, outros non len, que vos sabedes que como son, porque sempre hai representación en todos os centros. E temos tamén unha biblioteca de nova de creación. É dicir, se a biblioteca é un organismo vivo, a nosa biblioteca despertou dun coma de moitos anos no curso 16-17. E aínda estamos recuperándonos. Que queremos? Queremos achegarnos ao profesorado e ao resto da comunidade educativa. E dentro deste resto da comunidade educativa temos que destacar, sobre todo, a figura do coidador, que para os nosos alumnos é moi importante. Queremos achegarnos ás familias, por suposto, e queremos achegarnos tamén, e sobre todo, ao alumnado, pero a través dos axentes anteriores. Porque todos facemos biblioteca, queremos crear unha biblioteca que sexa de convivencia e inclusión, entendendo a inclusión como un xeito de relacionarse. Queremos facer comunidade e queremos facer unha comunidade de aprendizaxe. Pero que queremos achegar? Queremos achegar recursos materiais variados, axustados ás necesidades específicas do noso alumnado. Queremos achegar todos eses recursos que se vistes nos outros centros tiñan, unha colección con pictogramas, onde exista documentación con pictogramas, onde exista libros de lectura fácil, sobre todo para acercarnos ás linguaxes múltiples. Queremos achegar tamén recursos organizativos e formais, é dicir, queremos estructurar o espazo e o tempo, pero tamén o funcionamento da biblioteca. O que queremos procurar é unha biblioteca que sexa compensadora das desigualdades e tamén que nos ofrezca oportunidades. Oportunidades de aprendizaxe, oportunidades de comunicación, oportunidades de relación, oportunidades de creación, oportunidades de expresión. Ademais, queremos achegar metodoloxías activas, apoiando e realizando proxectos interdisciplinares, fomentando a investigación e a experimentación dentro da biblioteca e que despois dai se faga en todo o centro e traballando dun xeito colaborativo. Que fixemos ata agora na nosa curta vida?
Pois o primeiro paso foi a creación da mascota Frida. Frida é a velaíña que vive na biblioteca e representa non só os libros, nin só a lectura, senón a todas as actividades que xorden da nosa biblioteca. É un obxecto de identificación para o noso alumnado. Fixemos actividades variadas de fomento da lectura, por exemplo, celebracións, contadas e outras actividades que nos parecían importantes para o noso alumnado. Participamos en programas de bibliotecas escolares, como foi co Club de Lectura ou no de voluntariado, e tamén asistimos a cursos de formación. Asistir aos cursos de formación axudounos a involucrar o resto do profesorado e a aprender moitas cousas, porque eu digo-vos que non sabía nada. Que estamos seguindo, que fixemos e que seguimos facendo? Pois modificar o espazo. No curso 17-18, estamos no seguinte xa, cambiamos dun espacio pequerrecho a un espacio un poquinho máis grande e outra vez a outro espazo, o que conleva un montón de trámites e un montón de tempo, sobre todo. E empezamos nese curso outra vez a remodelar ese espazo grazas ao apoio da asesoría de bibliotecas. Despois enseño-vos unhas fotos e falo-vos máis do espazo. O que queremos é integrar, ao final integramos a biblioteca coa aula de estimulación, todo vai dentro da biblioteca, e o noso espazo maker sería a aula de estimulación. Tamén creamos os blogs onde Frida fala en primeira persoa. Aquí vemos os espazos. Este sería o antigo espazo, xa cando foi máis grande, que foi feito con recursos de biblioteca e do centro, os poucos recursos que tiñamos por ali. E cambiou a este que ainda está sin rematar. Cambiamos o pavimento, cambiamos as luces por luces LED, incorporamos un novo mobiliario. De habelo feito agora, pois o mellor xa cambiábamos cousas outra vez. Posiblemente. Vedes que hai estanterías que ainda están sen encher. Faltanos ainda moito traballo. Estamos en proceso. E esta sería a aula de estimulación, que gracias tamén ao apoio da asesoría de bibliotecas e desa partida económica, xuntamos todo e tamén se aproveitou e mellorouse moito. Temos unha cama de auga en estimulación que ten un amplificador, entón os rapaces que están aí deitados poden percibir os fonemas dun xeito que cando se trata de alumnos con deficiencia auditiva non se pode conseguir de outra maneira. Temos unha columna de burbullas, temos tamén un panel de voz e luz e actividades cos que poden interactuar. Aquí temos unha hamaca e aquí está a Mal, que apareceu na foto. Pero como mellor podemos entender, traballamos no Centro de Educación Especial de Vila García e entrando nos blogs e vendo algunhas actividades. Aquí facendo un pouco de promoción. Vamos a ver o Frida Cállate, para que vexades todo o que traballamos en torno á nosa mascota. Aquí temos un alumno que creou el a súa propia mascota, bueno, el axudáronlle, claro. Os debuxos, que despois se convertiron en cadros. A nosa mascota, Frida, feita por unha familia. Fixemos tamén broches de Frida. E esta tamén a mascota que vai á casa dos rapaces, que é de peluche. Tamén fixemos, onde está aquí o buscador, os pasaportes lectores. No, puxen un espacio, non é? Que a verdade é que motivaron moito o alumnado. Cada 6 cuños ou pegatinas, dependendo do rapaz que se trate, levan un pequeno premio,
premio que compramos no Tiger. Entonces teñen unha bolsiña, teñen que meter a man, sen mirar e tal, e sacar o premio cando van a facer o préstamo. Podemos facer isto porque temos 33 alumnos. No blog podemos ver as categorías, as recomendacións que tamén facemos, a que se avalúa, que traballamos con actividade de luz negra. Na aula de estimulación tamén temos a luz negra. E ainda que os nosos rapaces, algúns, non lean e a súa atención sea moi dispersa, a compañera que fixo esta actividade cadrou comigo, que teño feito outras, en que o silencio que se aprecia dende a persoa que está facendo a actividade é abrumador, sobre todo no noso centro, que sempre hai moito barullo. Esta foi unha actividade coa luz negra. Imos ás contadas. Este foi o que fixemos por o Día das Bibliotecas. Neste caso, veu un señor, un chico, que fixo un conto de Elmer. Primeiro fixeron o conto de Elmer e despois debuxaban a Elmer nunha oblea con yogur e colorante, e despois comíase todo. Comíase a oblea, os lápis, os pincéis, perdón. Aquí vemos a unha rapaza disfrutando, sí, da actividade. E o que parecía antes é que despois, por clases, as clases están identificadas por cores, cada clase subiu e testiruzou a Elmer. E aproveitamos para reiterar as aprendizaxes que para nós é moi importante. Non sei canto tempo levo. Tens, vas ben, vas ben. Vou ben. Aquí á dereita temos a web do centro, o blog do centro e tamén o blog do Club de Lectura de Frida Callas. E todas estas páxinas que temos por aquí, a maioría delas son para recomendacións lectoras e son páxinas que están avaladas por a Asesoría de Bibliotecas. Tamén temos os catálogos de literatura infantil e juvenil. Se queredes entramos no blog do Club de Lectura, que estamos empezando a colaborar con entidades do noso entorno. Este é un club de lectura que facemos na Biblioteca de Vila García de Arousa, a que vai a asociación con eles, e neste ano participa tamén o IES Castro Alobre, que o temos ao lado. Entón, esta foi a primeira reunión que fixemos no IES. Imos ir unha vez ao mes. Todos os xoves vamos a este club de lectura. E aquí, coa promoción dos varóns, pois o noso profe de Educación Física fixemos unha entrada para que nas clases se traballara, e que non temos moitos varóns no cole. E tamén aquí apoiando a figura do coidador, tamén con Jorge, para promocionar a asistencia dos rapaces ao club de lectura. Isto non foi no cole, que foi en inglés. Cando traballamos cos alumnos nas contadas, máis que un conto, moitas veces facemos un teatro. Temos que utilizar todos os recursos que temos á man para chegar ao alumnado. E xa vos deixo, outra forma de traballar que tivemos o ano pasado foi que fixemos un proxecto documental integrado experimental e aproveitamos o Proxecta que Bárbara coordinou para facer ese proxecto documental integrado. Co cal deixo vos con Bárbara Rey e os seus elefantes. Bueno, pois é a importancia que falábamos pola mañán de involucrar un poquinho o profesorado. Nos empezamos con algo que só iba a ser un proxecta, a biblioteca estaba comezando a revivir, non? E entón o que empezou como un plan proxecta, de repente, que éramos só 6 profes, éramos 3 titorías,
a xefa do Departamento de Orientación, un profe de Educación Física e unha mestra de Educación e Linguaxe. Éramos aí moi variopintos. E do que foi un plan proxecta, o resto do cole veu como se podía traballar dunha forma moi interdisciplinar e dai xurdiu, entón, este ano comenzar xa cun PDI e estamos os 16 profes involucrados de maneira activa. E entón, modo presentación, donde le dou? Donde pode ser? Sí. Vale, moitísimas gracias. Pois nada, eso, que éramos os 6 profes. Bueno, as características do alumnado xa vos dixo a miña compañeira Isabel, sobre todo teñen os que temos aquí o nexo común é unha discapacidade intelectual, máis unha das nenas que maiores da discapacidade intelectual tamén tiña unha cegueira total. Entón, vese complicado mellor a priori poder dar resposta a todos a vez, pero creo que de todo mal non saliu. E que lle dou aquí para que non sitio? Vale. Vale, no. Vale, bueno, por exemplo, a primeira actividade que fixemos foi a presentación do proxecto. Entón, decoramos no cole as frechas amarelas que indicaban hacia onde iba a biblioteca e os nenos ao chegar ali, pois teñen enriba da mesa todo o material de novo vocabulario que íbamos a traballar, que eles non coñecían, como credencial, compostelana, o que é o tema de patrimonio, porque neste plan proxecta non só estaba a Xunta, a Consello de Educación, senón tamén a Educación Patrimonial, porque traballan o que é todo o patrimonio, non? E entón, isto que eles chegaron ali, empezaron a interaccionar co material e a facernos eles preguntas. Era unha aprendizaxe por investigación. Tamén tiñamos a mochila do peregrino para traballar vocabulario, pensar que é necesario levar, pensar tamén moi importante é que non é necesario levar, non? Porque as dúas cousas son moi importantes. E así foi como iniciamos o plan proxecta, que, bueno, PDI, vamos falar xa de PDI solo. E nada, de aquí salieron xa moi motivados, como dicía Pilar hoxe pola mañán, que é necesario a emoción para motivar os nenos. E de aquí xa saliron porque o día seguinte viñan dicindo que miraran, que viran pola calle frechas amarelas, o sea, xa estaban metidos no noso proxecto. Outras cousas que fixemos foi teñas estructuradas actividades de aula. Actividades de aula, por exemplo, con Memory. Memory para traballar o patrimonio. Pronto empezaron a recoñecer diferentes patrimonios, tanto naturais como culturais. E nada, temos aí tamén actividades coa nena cega, pois tridimensionais e de texturas, para que accedera a información que tiñamos traballada por escrito co resto dos alumnos. Ese mesmo material non só valía para a nena cega, senón que dentro do noso cole tamén traballamos a inclusión. Sí, non solo... E entón, pois, traballamos as prazas ao redor da Catedral de Santiago e o que facíamos as 3 titorías era moito xuntarnos e facer que as actividades entre os nenos que eles, entre eles, axudaran. Entre eles falaran, preguntaran, entón preguntabanse entre eles, axudábanse entre eles, moitos deste grupo tiñan lectoescritura, non todos. Bueno, nós tamén axudábamos a que fosen, como se traballa en todos os coles, pois a facer andamiaxe e que cada un, na súa propia individualidade, pois que fose acadando os obxectivos que tiñamos para cada un, porque aquí os obxectivos son totalmente individuales para cada alumno. Aínda que os materiales foran diferentes, por exemplo, Memory, aí vemos que son moitas imaxes, pois algún dos alumnos, en vez de todas as imaxes do Memory, pois puñámoslle solo 3, ou 5, ou íbamos pois adaptando outros materiais. Porque dentro de que adaptamos material, hai que adaptar o material que adaptamos. O que fixemos tamén actividades na aula para traballar a lectoescritura foi a nosa propia credencial. Importante unha aprendizaxe redundante e entón, pois, as imaxes que estaban traballadas tamén no Memory, fixémolas aquí na nosa propia credencial. Frida, cada vez que visitábamos algún lugar, pois nos selaba a credencial para acreditar que estiveramos ali, a ver se podíamos conseguir esa compostelana a final de curso, non? Outra cousa, por exemplo, esta que está aquí, é para traballar un pouquiño a percepción espacial, que no noso alumnado é moi complicado. O mellor eles non saben, realmente non acabaron situando ben onde está Cambados, ou Sanxenxo, ou Vilanova, pero saben que se van camiñando de Vilanova para baixo, van chegar antes a Cambados que a Sanxenxo, o sea, teñen unha percepción espacial aproximada. E é o que queremos conseguir, non? Pouquinho a pouco, pois que se vayan integrando na súa realidade, que é o mundo que os rodea. máis cousiñas que fixemos na aula, pois solicitamos a través da biblioteca as maletas viaxeiras. Frida, a nosa mascota, non la presentou. Por descubrimento tamén que ter a maleta, como non la presentaba Frida, foi moi fácil. Había libros. Libros, a verdade que eran cun nivel superior ao que teñen os nosos alumnos.
pero eso non quita que podamos traballar con eles, porque había libros de moi diferentes temáticas, non? Hai poesía, hai cómic, hai narrativa, e entón eles viron e miraron diferentes tipoloxías de libros. A súa maneira, nos explicamos de que iba cada un, e escolleron o que máis lle gustaba e os levaron para casa. E entón a maleta viaxeira, pois tamén chegou a casa. Aí temos tamén unha foto de como Frida lles estaba presentando todo o material que había dentro da maleta. máis cousas que fixemos, aparte das actividades feitas na aula, fixemos saídas, porque a nos o que nos importa que o alumnado teña experiencias no seu mundo real. Por exemplo, o feito de dar flechas amarelas, que parece que non ten importancia, pero sí que os fai conscientes do lugar do que están. No? Teño que volver a empezar? No. Non temos tempo. Sí, temos tempo? No. Bueno, estou a falar rápido, creo. Baixo marcha? No, vale. Isto que, bueno, aí estamos, pois, intentamos visitar o que estaba tamén dentro da credencial, do memory, sempre unha aprendizaxe redundante. Bueno, super contentos porque o que eles estaban a traballar en foto e que o estaban a ver ali. Entón, eso foi moi motivador. Esta actividade fixémola, creo que en xaneiro, porque empezamos máis ou menos co PDI en decembro, por aí, máis ou menos, novembro, decembro, por aí, verdad? E, bueno, visitamos diferentes sitios. Outras saídas que fixemos foi a Illa de Cortegada. Como vos dixen, estaba Educación Patrimonial tamén dentro deste plan proxecta, e entón, pois, viu un arqueólogo con nós, que pagou Educación Patrimonial, Sonia García, que tivo unha entrevista previa con nós, quixo quedar con nós, e preguntarnos cales eran as características do noso alumnado, para ela poder axustar a súa charla as características dos nenos. E entón o que fixo foi levar moito material visual para apoiar o que ela estaba dicindo con material visual e que pudese chegar a información ao noso alumnado. Fomos en barco, con Corcicata, entón xa fomos en autobús e en barco, peregrinos moi modernos. Ali fixemos moitísimas actividades. Os nenos viron de primeira man porque entramos na capela, que non se pode entrar, e fomos a zonas de patrimonio natural gracias a levar a arqueóloga as que non se pode acceder. Entón, pois, estiveron dentro do patrimonio e iso axudoulles a entender que patrimonio, como hai que tratar o patrimonio, porque non podían tocar o que lles apetecía, que lle daba gana, tiñan que estar atentos á charla e, bueno, portarse ben, por suposto. E outra saída, pois, a final de curso, pois, fomos hasta Santiago de Compostela, porque todos podemos facer todo coas debidas adaptacións, porque eu, por exemplo, necesito moitísimas adaptacións e axudas para facer moitísimas cousas. Pois aquí os nosos nenos tamén, e fomos en tren, así que xa pisamos moitos tipos de formas de facer o noso camiño. Non só visitamos a Catedral de Santiago, que estaba moi traballada, porque estiveron nas diferentes plazas que se traballaran durante o curso. Tamén visitamos e aproveitamos para visitar outras zonas de interese turístico que hai por Santiago, que lles fixo moita gracia estar coas Marías. De aí hai moitísimas fotos. Bueno, outra cousa é o produto final. O noso produto final foi unha maqueta. Unha maqueta que foi moi fácil de elaborar e a custe prácticamente cero, con reciclaxe. Entón, aí daba igual como pegaran o papel, mentras houvese relevo, porque quixemos que fose de relevo para que a nena cega pudese distinguir entre a parte do mar, as rías e a terra. Era moi fácil, era pegar papel dunha forma totalmente autónoma, porque se equivocaban daba igual. Mais ou menos intentamos conseguir o que era a zona máis relevo máis alto de montaña, que se achega ao mar, que está máis cerquiña do mar, pero, bueno, non había problema. E o de pintar igual, era xuntar verde, marrón e botar para diante. Entón foi unha actividade que a eles lles gustou moitísimo, que isto para os nenos, por exemplo, de infantil, que lle dea tanta máis. Falo máis alto, mellor. Vale, bueno, vamos alá. Bueno, pois eso, abaixo está de saber como seguimos traballando a percepción espacial, porque se no papel temos que Sanxenxo está na segunda ría, que é a ría de Pontevedra, hai que traspasar aquí na maqueta e ver onde está Sanxenxo. Moito traballo para esas mentes, cambialas e ir pensando. Despois, motricidade fina, por exemplo, para facer os carteles dos diferentes concellos, e eles mesmos, pois, os colocaron, porque dentro deste grupo había nenos con maiores capacidades e outros nenos, bueno, pois que lle costaba un poquinho máis. Que máis fixemos? Ai, perdón. Vou vos enseñar un vídeo de como fixeron, se me dades permiso, porque despois dígovos a donde foi este vídeo. Como podo facer aquí? Salir. Pasas quedamos un pouco xustora de tempo. No. Vale, pois entón podedes ver o vídeo nalgún das direccións que despois vos vou dar, vale? E xa vos digo... Pois vémolos iso, vémolos, e despois se non hai moitas preguntas, pois vemos o vídeo. Sí, non, sen problema.
ese enlace de aí, este enlace, ese, sí, porque non fun capaz de... Sí, dura 1 minuto e medio. Aí estamos. Está en castelán porque participamos, despois os digo, en... Pero non se concello pasar ruta da Mar de Arousa. Elaboramos Bueno, unha da igual. maqueta que a representa. Bueno, vale, da igual. No, pois volvemos á presentación. Pero mira, paramos isto e volvemos á presentación. Xa escoitastes que os nenos, pois, é unha presentación con fotografías. Isto xa explico eu que... Esta a súa presentación é Sí, non sei. Sí, sí. Pois escoitastes como falaron, como participaron na elaboración dun vídeo. E despois son fotografías de como fixeron este produto final, para que vísedes como eles de maneira autónoma estaban a facer, guiados, por supuesto. Cando falamos de maneira autónoma é porque eles poden expresarse libremente, aínda que nos esteamos a dicirlle ou a levarlle a man, en algúns casos, en plan, por aquí isto xa está pintado, explicarlle como teñen que facer. Ahora non me pasa a diapositiva. Hai que fechar. Quedou colgado. Quedou colgado, sí. Eso podemos cerrar. Ahora sí. Dale. Queredes velo? Dalle ao principio. Vémolo. Dalle ao principio. Aí, xa está, sí. Pero non se concello pasar ruta da Mar de Arousa. Elaboramos unha maqueta que a representa. Esa é Frida facendo o camiño de Santiago a ruta do Mar da Arousa e o río Ulla, que é a que traballamos. Porque o noso centro está dentro desa ruta e tamén moitos dos nenos que veñen ao noso centro viven neses concellos. Por eso os escollemos. Non están todos os da ruta, están os que donde viven os nenos, que veñen ao noso cole de 13 concellos diferentes, nenos de 13 concellos diferentes. Así, cortiño, pero para motivalos, a aprendizaxe redundante, para motivalos dunha maneira diferente, seguir traballando o mesmo, que ás veces é difícil atopar formas de como traballar o mesmo e que os alumnos sigan estando motivados. Pois, estes estiveron motivados, non? Mais lle valía. Sí, outra, sí, sí. A seguinte, bueno, estamos acabando xa. Mais trascendencia fora das aulas é, por exemplo, isto daqui foi porque alumnos con maiores dificultades que temos no centro, bueno, que as súas profesoras recibiron unha mención especial polo seu traballo en Experimentarte, pois nos fixeron este cartel, empezamos xa a involucrar a outros profes. Que guai estades a facer? Pois veña, imos animarvos a seguir facendo o camiño, non? Estos son pegadas dos nenos. Salimos no periódico, despois fixemos a final de curso unha exposición con todo traballado ao longo do curso, con diferentes materiais, os expuxemos para todos os alumnos do centro e foron os propios alumnos do PDI que traballaron ano pasado do PDI os que explicaron que foi o que aprenderon e explicaron a todos os alumnos. E esta é Frida, eu non vou dicir a marca, pero unha coñecida marca de lácteos, o que fixo foi, pois, contactamos todos xuntos, non? Contactamos. E entón, pois, dotounos coas merendas cando fomos a Santiago e despois con lotes para todo o cole, que os
repartimos o día da exposición. Porque sacaron un sabor a de torta de Santiago. E entón, pois, todos salimos beneficiados. Cuántas pistas. Todos salimos beneficiados, sí. Mais implicación familiar moi importante. Os alumnos que visitaban algún centro de interese de un lugar turístico que estaba dentro da credencial e nos dicía estiven aquí, Frida se lava a credencial, que lles encantaba moitísimo, e non só iban os alumnos, senón tamén levaban as súas familias. Entón, o patrimonio chegou a moitísimas familias. Despois, cando atopaban algo no periódico, pois traíano ao cole, e nos traballamos tanto de patrimonio como tamén do Camiño de Santiago. E esta é unha actividade que fixemos porque a arqueóloga Sonia García nos pediu que traballáramos de forma previa como é os planos, que tivese unha percepción espacial que é tan difícil dos planos. Entón, o que fixemos foi pedirlle ás familias que fixeran un plano da súa casa. Así. Bueno, o vídeo estaba en principio en castelán porque participamos nun programa formativo a nivel nacional no que participaron 30 coles de toda España e nos tamén, entonces, a nosa maqueta foi exposta en Santiago, sí? E nos fomos a vela, a maqueta e o vídeo que acabamos de ver. Fixemos unha lenda para explicar a maqueta e aquí estamos todos moi felices. E nada, estas son as diferentes direccións nas que se poden ver pois, este traballo un poquinho máis extenso, pero basicamente este é un resumo do que fixemos. Nada, dicimos que moitas gracias, adiós, gracias a Bibliotecas Escolares por deixarnos enseñar o traballo dos Centros de Educación Especial. Gracias a Isa. Isabel, cambiar de orden, porque así... Está bien, está bien. Bueno, xa presentei antes a Juana, así que xa non roubo máis tempo. Eso, para que nos quede un ratiño despois para falar. Se encontro a presentación... aquí. Vamos a preparala. Bueno, a perspectiva cambia totalmente. Agora é o que por aí adiante chamamos un centro normal. Entonces, vamos a ver. Bueno, primeira cousa, non é un honor que a asesoría pensara que a nosa representa un modelo de biblioteca inclusiva. Non quero xerar falsas expectativas, vale? O que sí é certo que intentamos e que sempre está na nosa mente chega a todos e a todas, eso está por detrás. E con eso considerámonos xa ben pagados. Este é o noso centro, un centro urbano, xa non do extrarradio. Non, espera que vou pasar ao blog, simplemente para que vexan a foto do cole. É un centro urbano, estuvo no extrarradio no seu momento, agora non. É un centro de línea 2, como moitísimos, representa perfectamente o ensino público. Foi no seu día o Colexio do Barrio das Flores, disque marxinal, eu levo toda a miña vida vivindo nele estupendamente, pero fama diso ten. Pero agora tamén é o Colexio do Barrio de Mato Grande de marxinal nada. Vale? Entón, é un colexio que está moi ben a ese nivel, ten de todo, e o que está é a tope. Temos as aulas a tope, unha carencia de espacios total, e o único espacio é isto de aquí. Vamos a ver, a biblioteca escolar. Como todos os espazos que son de uso común, debería estar nun lugar accesible, non? Para todo o mundo. Pois a nosa é isto. Así que é un privilexio de campeonato. O colexio, a biblioteca, aula de música, comedor. Isto xa era a biblioteca antes de que eu chegara ao centro. Xa houve unha loita previa e eu creo que é un espacio que intenta ser flexible, pero é o produto de partir dunha flexibilidade. É o salón de actos do colexio. O único espacio que ten o colexio para a reunión. Por tanto, eso había que conservalo. De aí partimos, vale? Imos entrar nela e eu teño unhas fotos que como non as fixen eu, senón que as fixo un técnico que mandaron da asesoría, sonche bastante boas, Pero eu sinto moito, pero prefiero entrar
de todas formas, como adoitamos facelo nós, un minuto nada máis. As fotos están un pouquiño anticuadas, porque o espacio sigue moi activo e dinámico e medra un pouquiño cada ano, en detalles a lo menos, pero en esencia, isto é Bibliocascarilla. Bueno, vamos a ver, como lle dou aquí para presentación? Aí. Bueno, a ver, o que pretendía, bueno, para empezar, esa é a biblioteca en esencia, ahora ides percibir aquí algún cambio, pero tamén é o espírito está aí, non? É Bibliocascarilla, Cascarilla é a mascota da biblioteca, é un trasno, aparece en algunha imaxe, xa vos amosarei, moi pouco definido, coa cara tapada, que solamente del, polo menos os adultos, só sabemos do seu pucho, do seu axóuxere, de que ten a cara tapada con libros e de que é, bueno, un tipo magnífico que aporta cantidad de cousas á biblioteca e ao colexio a diario, non? Saliu-nos moi traballador, pero os nenos ven moito máis, por suposto, e el está identificado, ou ela, porque chamase Cascarilla, porque xa sabedes que en Coruña somos cascarilleiros. E este é un trasno coruñés, entonces, pois, chamámoslle Cascarilla. De casualidade, pero con moito acerto, porque eso de ser un trasno e ter un nome femenino, como a Cascarilla, pois dá lugar a eso, entre os máis pequenos. O Cascarilla, a Cascarilla, non se sabe ben o que é. E ese é o son co que comenzan moitos contos. Tchaikovsky creía que era del a música, pero os nenos do Ramón de la Sagra saben que é de Cascarilla. Vamos a ver, o espazo. O espazo é algo importante. E é algo importante para a inclusión tamén.
Eu creo que un espazo, uns recursos, unha organización e unhas actividades pódense poñer do teu lado ou en contra para facilitar a chegada, xa non vou decir a todos ou a todas, pero a moitísimos se é posible. E iso foi o que nos intentamos. Este é un espazo que intenta ser moi flexible. Todo el, como vedes, é moi bo, é grande e garda moita zona de chan, bastante zona baleira, que se adapta moi ben a recibir a varios grupos, a tirarse no chan, a sentarse no chan. É un chan amable, que permite eso, que acolle ben. E está dividido en zonas donde casi todo se pode mover. O único nesta biblioteca que está anclado son estas estanterías que teñen moitísimos anos e que foron pintadas simplemente e que teñen 30 centímetros de fondo. E logo unha zona, a ver, bueno, esta é a zona dos pequenos, vedes aquí a zona dos libros a partir de 3 anos, a partir de 6, as mesiñas dos máis pequenos. Este carro ten unha función inclusiva que logo vos contarei. Porque a biblioteca é o paso continuado á aula de música e ao comedor. Isto que podría verse como algo, como unha desventaxa, pode non selo, e como tal o quixemos enfocar. Así que, por aquí hai que pasar, pois que haxa un bon corredor, un lugar para pasar. En ese corredor están as novidades, todo aquilo que queremos salientar, as exposicións temporais, e hai unha morea de nenas e nenos pasando por diante todos os días. Van á música, logo van ao comedor. É o lugar no que se acolle ás criaturas desde as 7:30 da mañán. O colexio ten un programa que está desenvolvido hai anos xa polo Concello de Coruña, que se chama Madrugadores, e a acollida dos nenos nas escolas. Entran polo comedor, pero é a biblioteca o lugar onde se acolle a todo o mundo. É un espacio quentiño pola mañán, agradable, do que poden facer uso cos seus monitores, que están sempre presentes. Despois de comedor tamén, o sea que a biblioteca está aberta de 7:30 da mañán a 7 da tarde en que pecha o colexio. Os nenos están ali con nós ou están ali cos seus monitores. Esta é a zona que é inamovible, porque aquí hai un cableado, cuestións de seguridade. Entonces, nesto que, aquí parece moi pequeno, pero non é tanto, aí nese rinconciño pódense amorear toda a zona esquerda da biblioteca, para cando ten lugar un acto que aglutina moita xente. E isto, que é o rincón de contar, tamén é absolutamente flexible. Os mobles todos teñen rodas, os sofás son moi lixeiros para mover, o sea que ti podes contar para 20 ou podes contar para 50 solo con empuxar e demais. Está moi fácil de cambiar. A biblioteca ten un gran escenario, aquí non se aprecia moi ben nesta imaxe, pero é grande, porque, como vos digo, era o salón de actos. A min, ademais de que eso, personalmente, a min o escenario non só non me sobra, sino que me parece un elemento imprescindible na escola. Eu creo que o escenario, se o usamos desde o punto de vista dunha escola, como un lugar onde suben a poesía coa que traballamos, os contos que escenificamos, os coñecimentos que adquirimos, contados para outros compañeiros e demais, debe estar xustamente na biblioteca, porque é a fonte da que bebe, ou debería, non? Entón, eu sempre traballei moito co escenario, todos os anos os meus nenos fan algo aí, e eu considero que é, ademais, moi terapéutico, un elemento de autoestima maravilloso, e, na miña experiencia, algo co que se pode facilitar moito a inclusión. Bueno, esta é a biblioteca, este é o espacio.
como quero ir, non me vou parar moito, seguro que me olvido de cantidad de cousas, pero bueno, é igual. Os recursos. Eu vou facer aquí apoloxía clara de un tipo específico de recursos. Así claramente vos lo digo. A ver, unha biblioteca que se precie, se é unha biblioteca escolar, debe estar ao servicio da escola. Non é unha biblioteca pública, é pública en tanto é a escola, pero non é unha biblioteca pública. Por tanto, eu creo que temos que traballar conxuntamente, pero temos que saber cal é o campo de cada unha. Hai lugares onde mellor non, porque se eu estou na biblioteca dunha aldea, da escola dunha aldea, onde non hai acceso a ningunha outra biblioteca pública, ao mellor é un servicio que debo prestar. Pero a Coruña ten unha moi boa rede de bibliotecas municipais e, por tanto, as bibliotecas escolares, ao noso parecer, deben estar ao servicio da escola, do desenvolvemento do currículum e do crecemento das nenas e nenos, sobre todo. Entón, para que os recursos poidan chegar a todos, para empezar, teñen que ser variados, é obvio, non? A ver, nós defendemos que na escola haxa todos os formatos, que estén presentes todos os formatos, que estén presentes todos os temas, para que cada neno ou nena poda encontrar algo do seu interese. Hai cómic, hai poesía, hai teatro, hai ficción, dentro da ficción hai relato curto, hai noveliña para eles. Todo iso está, valorámolo moitísimo, pero hoxe, dado o sesgo que leva o que se supón que nos estamos referindo, voume centrar especialmente nun tipo de libros que me costa moi pouquiño traballo facelo, porque son os meus favoritos. E é o álbum ilustrado e o libro divulgativo álbum ilustrado, que creo que é unha riqueza que estamos empezando a ter moi importante. Eu falo, por exemplo, destes tres, non? Vamos a ver, nós no colexio compartimos un proxecto cada ano que votan os nenos no mes de decembro e empeza no mes de xaneiro, a marxe de pequenas tarefas, proxectos demais que se fagan en distintas aulas, non? En especial en infantil, pero tamén en algunha de primaria. O ano pasado o proxecto que saiu votado polos nenos titulábase Son do Mar. Son do mar e son do mar, con doble sentido. E a biblioteca, no seu blog, promocionou especialmente 3 álbumes ilustrados. Non somos de moitas cantidades, Poquito e bueno, e acabouse. E, a ver, aquí é donde si non me... A ver, teño que transmitir o que creo, non podo transmitir nada. Entón, nos seleccionamos moitísimo o que entra na biblioteca. Na nosa biblioteca non está Genónimo Stinton, non están, porque xa está, eses non necesitan máis presencia, teñen máis que suficiente. Entonces, nós creemos que se estamos aí ofrecendo un servicio á escola, sendo un recurso para a escola e a escola está para formar, a biblioteca debe ter recursos que en sí mesmos formen. E eses libros, eses tres e moitos máis son unha auténtica fermosura. La Ola é un libro sin texto que ten miles de textos. É unha acuarela, é unha delicadeza, é sutil, bueno, a min gustame un pouco, El Mar, da editorial Tramuntana, o que está aí recomendado para os que xa son un pouco máis grandiños, é un álbum ilustrado no que a ilustración conta unha historia e o texto moi curto conta outra. Hai unha nena vivindo recordos dos seus veráns na praia, vivindo desde unha cidade do interior. Entonces o chapoteo da súa avoa cos pés nunha tina lembra a auga do mar. E, bueno, hai que velo. E o outro, El Mar e outras cosas de las que tamén me acuerdo, que xa vedes que desde a biblioteca recomendámoslo desde os 10 hasta os 100 anos, pode ser tamén 101. Eso é do máis bonito, do máis delicado, do mellor feito que eu nunca vin sobre o Alzheimer. É unha preciosidade.
E estes eran os recomendados divulgativos no proxecto do mar. Océanos, da editorial SM, Debajo del agua, debajo de la tierra, é o mesmo libro, según o abras por un lado ou polo outro, vale? E El mar, da editorial Ecaré. Que son estes? Vamos a ver, este Océanos de SM, todo, o papel, todo é bo e bonito nese libro. Esta doble páxina dos moluscos, cando ti levantas a cuncha, o que ves debaixo é o animal que vive dentro. É absolutamente riguroso, precioso. Este é o de debajo del mar, debajo da tierra, e el mar é un glosario nada máis. Está ordenado alfabéticamente, é azul, é un libro azul, como vedes, na súa estética, en todo, unha proposta estética moi diferente, moi alternativa, e é un glosario que tanto ten nomes comuns como propios. Aí está, o mismo aparece Moby Dick, que aparece un arte de pesca, non? Moi, moi bonito. Durante o desenvolvemento do proxecto, así é como nós procuramos que os libros cheguen aos nenos e nenas, non? Saen da biblioteca e invaden os lugares máis cercanos. No corredor de infantil teñen unha pequena estantería expositora, pero tamén todo este alféizar das novas ventanas veunos estupendamente, porque convertímolo tamén en andeis de libros, non? Bueno, aquí está la ola, como vedes, pero este é o de primaria, que está diante da porta da biblioteca, no vestíbulo do colexio. Tanto nesta exposición que procuramos mesturar con obxetos que aportan as familias prestados e que son tamén moi fermosos, que ves que poñen toda a súa delicadeza en deixarche cousas moi bonitas, cousas persoais, como a gorra dun avó mariño, e, bueno, que é unha responsabilidade, pero, bueno, hai que asumir, non? Que teñen estos libros? Por que eu estou defendendo isto? Mirade. A ver, este libro para min representa moi ben o que eu quero dicir. Non sei se o coñecedes, Enanos e mastodontes de Océano Travesía. Esta é unha das súas páxinas. Son ovos, a tamaño natural. E este, por suposto, é o ovo dun avestruz. E a súa cabeciña está a tamaño natural. Pata. E di aquí, ¿cuál es el bebé? ¿Cuál el adulto? Por suposto, este é o adulto. E este é o bebé. E esa a cabeza do bebé, a tamaño natural. E esa a trompa, que preferín fotografar eu para que virades o que ocupa en relación ás mesas e sillas dos maiores, non? Vamos a ver, eu creo firmemente que un editorial que se molesta en facer isto, en pensar como fago eu para maquetar e para editar isto de forma sinxela, que non é un troquelado deses que a min gustame máis ben pouco, é unha cousa moi sinxela, desplegables nun papel moi forte, que se mantén bastante ben. De feito, nós temos varios volumes, pero un deles ten 4 anos e ainda resiste. E vos mirade o que é isto para os nenos, é moi chamativo, Bueno, que ten isto? Primeiro, ten rigor científico todo do mundo. Logo, é iso do que tanto se leva falado nestas xornadas e que a mí me encanta. É poesía. Porque é poesía na fotografía, na ilustración, no que se pon ao servicio dos nenos. Estamos dándolles calidade. E logo, ten unha ventaxa moi grande. É moi malo de clasificar por idade. E todo aquelo que tanto podes dar a un neno de 5 anos ou de 3, como tamén lle gusta a un de 11, está saltándose todas as normas. O sea, nós temos que clasificar porque hai que organizar unha biblioteca. Pero os divulgativos ilustrados de calidade e os álbumes ilustrados sáltanse todo eso a toreira.
pode haber algo máis inclusivo. Eso é o que eu defendo, non? Non sei como vou, Javier. 5 minutos. A ver, eu falo de libros como estes, non? Este Egiptomanía desplegado, son propostas estéticas con valor en sí mesmo. Os textos son moi bons, aportan vocabulario, o seu valor de rigor histórico é total. Que pasa con estes? Como este Anatomía, que ten troquelado láser. Isto é altamente delicado. Isto é unha superposición de unha folla sobre outra, con ese troquelado miudiño que rompe cunha facilidade. Entonces nos, claro, dixemos que meter isto, este é un libro precioso para regalar a un neno para unha casa, pero metelo na biblioteca non vai durar nada. Bueno, pois a veces facemos algunha burrada porque mellor iso que nada. Entón colocámoslle acetato. É unha pena porque os nenos non poden tocar, pero nós témolo como mostra. E logo eles xa o pedirán, non? E aparte é moi bo, moi bo. A forma en que, vedes, como vai, esos son os nervios, todos, bueno, ou casi todos. Bueno, hai moitos máis. Este libro non se pode forrar, é un delito. Este libro ten textura en todo, na portada, é unha preciosidade. Este seguramente irá recomendado na nosa guía de Nadal. É un libro que fala de biodiversidade acuática, pero, vamos a ver, mirade a ilustración. E este é o outro, o das formas da natureza. Isto é un álbum ilustrado, fermosamente ilustrado. Un libro divulgativo que conta e ofrece datos científicos e un libro de poesía, porque están postos en forma de poema. E esta é a nosa Eva. Terrible. Terrible. Cantos libros vos de coñecimento e divulgación científica temos en galego? Pouquísimos. Pouquísimos. Gracias a Dios, isto que temos, isto todo é unha xoia. Pero, así como é verdad que cadrou, porque cadrou o do mar e tal, e eu os álbumes ilustrados que vos amosei eran todos en castelán, pero nós temos moitísimos, gracias a Calandraca, gracias a Oco, gracias a outras grandes, temos moitos álbumes ilustrados de moitísima calidade e moitos deles estánse exportando desde Galicia. Bueno, eu é que nunca deixarei de agradecer a Calandraca a súa existencia. Pero, cando se fala de coñecimento, así non se pode facer inclusión. Onde están? Por desgracia, non é o problema dos nenos do meu colexio. En Coruña casi non hai nenos galegofalantes. Pero onde están eses libros que lles transmiten aos nenos do noso rural e dos lugares onde se nace falando galego, que o galego tamén transmite coñecimentos? Entón, eu vou vos dicir así, descaradamente, a min o único que se me ocurre, por exemplo, Calandraca reeditou agora mesmo toda a súa colección de inventarios. Son fermosísimos e moi bons. Temos que compralos. A ver se fan máis. É que, ao mellor, senón non poden vender. Hai moi pouco público e iso é un dolor. Bueno, os libros que se supón que son para a inclusión. Mi miel, mi dulzura, a inmigración dos magrebíes a Europa, a Quim corre, a guerra e os refugiados, el libro negro de los colores, a cegueira. Nós non temos ningún neno cego no colexio. Eu nunca traballei con nenos cegos. Temos varios nenos xordos ou casi xordos, porque ademais o colexio de xordos de Coruña está pegadiño a nós e desde sempre houve unha tradición aí, non? Pasei. Sí. Bueno, é igual, esta vale perfecta. Si pensamos neses libros anteriores, eses libros que se supón que tocan eses temas tan delicados, eu creo que aí temos que ter moitísimo cuidado. A ver, eu personalmente, todo o que é moi explícito non me gusta nada. Creo que eses libros non estaban comprados para un neno magrebí, nin para un neno que viña da guerra, que agora témolos. Non, estaban comprados para nós e para as nosas nenas e nenos. Son libros de sensibilización. E, por tanto, temos que ter moito cuidado porque, ás veces, eu creo que lles ofrecemos a quen non debemos.
A ver, estou pensando en El cazo de Lorenzo. Non é un neno autista o que necesita ler o cazo de Lorenzo, somos nós. Creo que é unha reflexión que debemos ter moi en conta. Estes, Super sorda é un bestseller na miña aula de sexto. Leno todos, chiflelles, maravilloso. Fuerte, suave, murmurado. Vamos a ver, vendo esa portada e ese título, fai falta decir algo máis? 1000 orejas. Estes siguen sendo o mesmo, libros de sensibilización. Este é un libro de, ademais, divulgativo maravilloso, sobre o son. Pero estes tamén, estes chegaron hai pouquiño, comprámolos hai moi pouquiño. Eu sí pensei en Adriana, eu sí que pensei neses nenos co seu... Porque, bueno, aporta a súa perspectiva. Bueno, Super sorda, ademais, é absolutamente... É unha historia dunha nena, dunha loitadora, non? E dos tropezos que ten. Moi bonito, moi bonito. Bueno, e as actividades. Quería dicir simplemente que eu recibín a un neno senegalés o ano pasado, na miña aula, e o que eu observei, xa sei que tamén é o que a mí máis me gusta, pero o que eu observei é que de todos os materiais que lle podíamos ofrecer, eses libros da biblioteca, sinxelos de texto, pero de fermosa ilustración, que algúns de sinxelos de texto non teñen nada, bueno, era o que máis lle compensaba e rapidamente quixo, tan pronto tuvo sustantivos no seu vocabulario, el quería facer o mesmo que os seus compañeros, recomendar. E estaba fascinado polos atlas, estaba fascinado, bueno, creo moito neso. Non me dá tempo, as partes das actividades creo que van ter que quedar sen contar. As actividades enfocámolas da seguinte maneira: a biblioteca está ao servicio da escola, a biblioteca non pide, a biblioteca dá. Entonces, que García Teijeiro ten un premio? Bueno, pois celebramos que García Teijeiro ten un premio. E Cascarilla prepara, claro, ter a Cascarilla na nómina, prepara un poema para cada neno e para cada neno da escola, meteos nun saquiño, ponlle unha etiqueta, ponlle un cascabel. Quen se resiste? A ver. Como non me dá tempo a tocar eso, eu só quero decir que nós non facemos préstamo nos recreos. O préstamo fano os titores, que isto fixo que, a ver, que por suposto, dis, bueno, moi ben, e os que non van? Para os que, vale, pois facémolo no recreo, só van vir os nenos lectores. E todos os outros? Bueno, pois, para os que non van, dos profes, pois para iso se comprou en principio o carro que vos enseñei antes, porque si la montaña no viene, si Mahoma no va a la montaña, pois, bueno, como sei eso, vale? Pois eso, entonces a biblioteca deixa de facer outras actividades e fai lotes de libros e eu levochos para a aula e cada vez é máis a xente que si ven á biblioteca, vale? Isto é Conto por Dente. Conto por Dente é o premio, o regalo que Cascarilla fai na caída do primeiro dente. Bueno, o regalo fai o Rato Pérez, aos nosos nenos como a todos. Pero Cascarilla premia o primeiro furado, vale? Da boca. Xa o avisa Rato Pérez e Cascarilla. E como? Pois claro, que vai regalar unha biblioteca. A ver, un mini libro de Calandraca, e cunha cartiña na que eles firman que o reciben e que permite personalizalo e que lles quede a data en que lles caeu ese primeiro dente e demais. Eu podo facer así, e agora volvo a facer así, e só vos vou dicir, nesas fotos hai 2 nenos de escolarización combinada. Padecen un autismo importante que obliga a escolarización combinada. E a ver se sodes quen de reconocelos. Están no medio igual que os demais. Bueno, este Cascarilla, e eu non... Isto tedesmo que permitir, lévame un minuto. Este é o texto de 1000 orejas.
ese libro dos que vos amosei. Isto é o texto de moitos álbumes ilustrados. Cuidado, como a tinta, como o papel, como todo. E di así. Perdí el oído a los 7 años, pero no soy sorda. He querido explicar que tengo 1000 orejas diminutas regadas por todo el cuerpo, que oigo más de lo que imagináis, que un olor fresco en el aire me susurra que va a llover, que una mano rozándome la espalda grita que me quiere, que una mirada dulce me canta la mejor de las canciones y que un niño, cuando tira de la manga de mi camisa, vocifera que lo mire, que juegue con él. He dicho todo esto, pero no me oís. Y yo con sordos no me entiendo. ¿Sabes cuántas personas sordas hay en el mundo? Este libro, 1000 orejas, es para ellos y para ti.